Lugo recupera pouco a pouco a normalidade nas rúas tras a resaca do Arde. Nesta mañá de luns aínda se poden ver en pé os campamentos romanos e castrexos nos que en próximas horas comezarán os traballos de desmonte. Atrás quedan xa os sons dos tambores, os cascos, as armas e as masificacións. Moi bonito todo e moi ambientado. Cada año se ve, yo creo que se mejora, hay más espectáculo, más gente. Y bueno, aunque la masificación a veces agobia un poco, vale la pena estar en Lugo estos días. Había gente de Portugal, de Badajoz, de Valencia e incluso rumanos. Una nueva edición que después de 17 años sigue sorprendiendo e deixando un balance máis que positivo. Un éxito de convocatoria, un éxito de participación, un éxito de implicación, un éxito de convivencia. Tres días de intensa actividade con actos ateigados ata o último momento. A derradeira representación con todas as asociacións o domingo no Parque de Rosalía non decaeu en público. A nova localización para desconxestionar o centro, sinalan desde o Concello, foi ben acollida. Tuvo moi boa acollida, moi boa resposta, tanto dos campamentos asentados ali como do público en xeral que foi a visitalo. Pese ás caras de cansanzo de algún, moitos quixeron rematar desde ali para ver como romanos e castrexos se lavan a paz con este abrazo. Tras unha escenificación que rematou sen sangue e a liberación dos infantes despois de que as mulleres de ambos povos puxeran orde na convivencia do imperio. Está moi bien, cada año hacen cosas máis grandes e cada año gusta máis. Pequenos relatos da nosa historia que involucran a todos, especialmente aos máis novos do imperio. Hoy voy de Patricio. Pero ayer iba de soldado. Hemos salido en familia esta mañana para el desfile de los coles, por eso vamos todos iguales. Eles marcaron o paso dun dos desfiles máis vistosos do último día, con 3.000 alumnos de 21 colexios da cidade participando. Un fin de festa que a moitos lle soubo a pouco. Más que me gustaría vivirlo, pero a verdad es que me gusta mucho, es una fiesta muy bonita. Y el que eso no es una representación de lo que fue en la ciudad, ni más ni menos. Podían dar mañana festivo, así ya descansábamos. ¿Cómo se involucra la gente en esto? La verdad es que... Que sí, que está moi guai. Porque xa o dixeron os senadores do Lucus Augusti mentres decidían asuntos importantes na urbe. Nosotros trabajamos por el pueblo e para el pueblo. Sen o traballo incondicional das asociacións e a implicación de todos os lucenses, este éxito non sería posible. Cada ano descubres unha cousa nova, recordas algo novo, atopas pois as persoas de anos anteriores, tamén eso é o bonito, pois esas amizades, esas historias que se van fraguando pois a carón do noso Arde Lucus. Porque grazas a poñelo en escena, o noso pasado, cidade e patrimonio está a ser máis coñecido. Me queda unha semana para aprovechar tamén. No, pues... Eso para Lugo é unha fuente de ingresos buena, tanto como San Froilán. Por iso, queremos que esta festa nacional sexa patrimonio de todos e celebrar pronto a súa declaración de interese turístico internacional. De momento, desfilamos polo bo camiño.